500 rapaces e rapazas de toda a provincia participarán o vindeiro domingo 27 de maio na Copa Deputación de Baloncesto, un evento que naceu co obxectivo de facer desfrutar nunha xornada lúdica vinculada ao deporte para mozos e mozas de 6 a 14 anos. Sempre nos gusta fomentar o deporte base e estar ao pé dos clubs que están a traballando e ponendo en valor todos os deportes, todos os valores que significa o deporte, é dicir, solamente non solamente no deportivo, senón tamén iso, a convivencia, conocerse, vivir xuntos, é unha xornada. A Deputación de Lugo é a principal promotora desta cita, que nesta ocasión homenaxea a Cristina Seijo, expresidenta e adestradora do Cidade de Lugo. Vai dedicado a Cristina Seijo, unha persona moi conocida no mundo do baloncesto de base, unha persona que significou moito para o baloncesto e queremos facerlle o noso pequeno homenaxe dentro das nosas posibilidades. Queremos facerlle un pequeno homenaxe polo seu traballo que leva feito a prol do baloncesto femenino, a prol do baloncesto de canteira, de base. O Pazo dos Deportes acollerá este evento que reunirá equipos de toda a provincia de categoría Baby Basket, Benxamín, Alevín e Infantil.